meu non era marcar gols, pero se pode axudar o equipo marcandos, ainda por encima ganando, é o mellor. Eu xogo onde me poñan, eu vou vendo o que fago. Para ser o primeiro en terceira é moi bo gol. Está ben, está ben. Non teño queixo. Sempre hai que pisar área, sempre que sexa posible, ocupala ben. Caixa aí, aínda que non contes con ela, igual pode meter dentro. Foi o que me pasou. E quería preguntarche eu polo que che di Pape. Eu non sei o que me di, a verdade. Eu só sei que me agarra dun brazo, tira ao chan. Non, é un personaje que flipas. Abre pouco a boca, pero cando abre supo pan, Porque mi madre. Estás nervioso agora pola entrevista esta? No, nervioso non, pero sempre estás así... Unhas mariposas, poden chamar. Unai Peón, preguntadolle como chegou o sábado a casa. Cheguei. Chegou. Claro. Xa é importante. Que había que preguntarlle a él tamén. A verdade é que ese partido teño moi bo recordo. Eu acordome de xogar con Antas aí no medio, aí xoga calquera. Telo moi fácil para xogar. Aínda que lle mandes un melón, pouso no chan. Foi algo chistoso, porque xogamos Álamo máis eu, que éramos xuvenís aínda. E claro, ese partido perdémolo 1-0. E xusto despois do partido, Michel Alonso dimitiu. Xusto despois do partido, dixo mi madre. Xoga un partido e xa todo fora. Os titulares aí, Balsa e Sálamo cargáronse a Michel Alonso, é o que ten. Sí, no, foi así tal cual. Que está moi guai ter unha televisión de 55 pulgadas para dar a charla prepartido, entendo, non? Sí, foi unha nova destes días que en Coruña non tes o teu propio campo, non tes moitos medios ao final, porque tampouco non podes deixar cousas en ningún lado e tal. Pois hai que arranxar con a televisión para poder ver o vídeo, senón a adquisición de hotel é bastante boa, verdad? E para añadir máis así, máis picante, pois ao acabar, o equipo que perda teñe que dar a unha ruleta, podenche tocar pagar uns pinchos, multa creo, ou poñer o cu debaixo da portería e empezar balonazos, algo así. Se toca multa, o bo é que para pagar a televisión esa, pois bueno, polo menos apoquinades todos, e non so Jairo.